Eu o primeiro que quero é trasladarlle á cidadanía deste país, á xente do mar, á xente do rural, ao conxunto dos galegos e das galegas, que esta batalla ímola gañar. Ímola gañar fronte a un Partido Popular disposto a traizoar a Galiza para que Altri coloque no corazón do noso rural unha bomba ambiental que pon en risco o noso modo de vida e o noso futuro. Fronte á traizón do Partido Popular, a dignidade dun pobo que vai a volver a mobilizarse para defender por terra, mar e aire o futuro dos galegos e das galegas. Por iso solicitamos a comparecencia urxente do presidente da Xunta no Parlamento. Rueda ten que dar a cara e explicarlle aos galegos e as galegas por que pon os intereses dunha empresa portuguesa por riba do interés xeral dos galegos e das galegas e por riba das vidas da xente do noso país. O señor Rueda ten que explicarlle á cidadanía por que está disposto a destruir 8.000 postos de traballo no mar e na terra para beneficiar a unha empresa de fora. Rueda ten que dar a cara e explicar por que está disposto a contaminar Galiza e ten que explicar por que está facendo de comercial de Altri en lugar de traballar para os galegos e para as galegas. Se a macrocelulosa é tan boa, por que non a queren en Portugal? E por riba, o Partido Popular máis ultra pretende criminalizar e desacreditar os milleiros de galegos e galegas que, con toda razón, están dicindo que non queren esta macrocelulosa contaminante porque queremos un futuro diferente para o noso país.